Transcorría paseniño o ano 1878, na pequena aldea de Taboada, na parroquia de Paderme, en Cesuras. Xa comezara hai días o mes de setembro, polo que a veciñanza sabía que logo habería que facer a malla. De feito, quedaran reunirse na leira de Noela Atúzara, o primeiro luns dese mes. A malla daba sempre moito traballo e todo o mundo remataba esgotado tras o exixente esforzo físico. A pesar disto, era motivo de expectación e ledicia por xuntarse para xantar. Cada casa encargábase de levar unha cousa: empanada de bacallau, de carne, chourizos ben curados da matanza anterior, queixo, viño, auga e limonada, roscón para mollar o café de pota, que se facía alí. En definitiva, un día para compartir. Con ese espírito motivador, saían da casa as labregas e os labregos ao pouco de amencer. Bo día, Catuxa. Que tal amenciches? Bo día, Rosalía. Pois dá gusto comezar con este soliño, non si? Abofé que sí, miña nena. Agarda, mira. Velaí che ven xiao. Pero se son a de Loureda e a nova. Que ben vervos. Boa tarde. Como boa tarde? Xa estamos. Sei que xa estás apampando. Miña nai querida, tedes que desculpar, mais acordei moi cedo, Vos, pensei que non daba chegado a tempo. Grazas a Deus que vos pillei. Acoga, muller, que imos ben de tempo para chegarmos a ver. E que vos teño unha vaca moi preguiceira. E non vexades para a muxila. Ola, xentiña, como andades? Co ben que recende a empanada de bacallau, o máis difícil, como sempre. Vais a aguantarse levar bocado antes do xantar. Creo cho ben. Os chourizos sí que vos solen a gloria bendita. Fixámonos na última matanza da miña casa, polo San Xosé. Non vexo a hora do descanso para papar neles. Pero mira que es paspán, Como vai haber matanza de cochos na túa casa, se o que tedes son vacas e bois? Ademais, a matanza faise polo San Martiño. Si, non, xa dicía eu que meus pais foran á carnicería onte. Bo día, veciño. Xa, bo día a ti tamén, que non te vi. Que logo? Imos ata onde Atúzara. A ver se facendo a malla na súa leira se nos volta un pouquichiño máis sociable. A verdade é que foi esta unha boa idea pola túa parte, Catuxa. Imos. A leira de Atúzara vou, a leira de Atúzara vas. Despois de traballar, un bo xantar terás. A leira de Atúzara vou, a leira de Atúzara vas. Con mulles a comida, moi ben imos pasar. Queixo, viño e auga, chourizos e empanada, roscón con café mollar, auga e limonada. A leira de Atúzara vou, a leira de Atúzara vas. Despois de traballar, un bo xantar terás. A leira de Atúzara vou, a leira de Atúzara vas. Con mulles a comida, moi ben imos pasar. Bo día, Noela, que tal? Velo aquí, che vimos o resto para comezar a malla. Nin malla nin mallo. Agodemo, será bo día pa ti, Eulalia. Vaya, muller, pero se vimos para traballar todos xuntos, non o tomes así. Non o tomo de ningún xeito. O único que facedes é traer mal tempo convosco. Non digas iso, Noela, pero se fai un sol ben xeitoso para esta hora da mañá. Ti como sempre os víos verdes, xiao. Sei que non mirastes detrás vosa, non? Vaya nubes máis oscuras veñen aí, habemos quedar molladiños como a pitiños.
Axiña vai caer unha boa. Compre resgardarse da inminente choiva. E logo, simos debaixo do teu hórreo, Noela? Non vos sei sitio. Teño aí metidas as quicas novas. Veña, cada quen que volte á súa casa. Se cadra xa faremos a malla daqui a unhas horas, cando escampe. Se así for, era mellor que estivese seco o sol. A ver se só chove unhas horas agora para comezar mañá a primeira hora ou a mediodía. As labregas e os labregos de Taboada voltaron ás súas casas a punta de calor, e menos mal que así fixeron, porque de aí a un anaco desatouse unha tormenta como non lebraban en décadas na contorna. Nubeiros grises e escuros, ningún espazo do ceo por onde se puidese aluscar, nin tan sequera unha raiola de sol, choiva e raios incesantes, raios, lóstrigos intensos e tronos fortísimos conformaron a sinfonía meteorolóxica que non deu cuartela á parroquia. Mais do que ningún dos membros da veciñanza tiña máis mínima idea era de que todo isto non era algo baseado na mala sorte. Todo era unha enorme falcatruada dun tronante que había pouco se instalara pola parroquia e que xa tiña planeado hai tempo estragar a malla á veciñanza. Facíao, sinxelamente, porque lle divertía facer o mal e pola envexa do xantar da malla. Non vos queda nada. Sodes ben inocentes se pensades que ides poder comezar a malla. Que ben o paso. Debezo por unhas empanadas e uns chourizos, pero non podo comelos, por favor, son un espírito maligno. Así que, se eu non podo, non deixarán que ninguén sante na malla. Cada vez que queirades facer a malla, provocarei unha tormenta. San Xoán, tempestades e tormentas, a desgracia mandara, moito morre de envexa cando Julio xantar, cando a malla se achega, en Taboada choverá. O tronante de San Xoán, tempestades e tormentas, a desgracia mandara, moito morre de envexa cando Julio xantar, cando a malla se achega, en Taboada choverá. Durante toda a época da malla foi imposible realizar esta debido a un estrano tempo de constante choiva e tormenta. A xente máis maior da parroquia non vira tal na súa vida. Achacárono a un ano de mala sorte. Por outro lado, a veciñanza non sabía que era o que peor lle parecía, se non poder facer a malla ou non poder celebrar estes xantares tan saborosos e animosos. En calquera caso, sen darse conta, ao pouco pasara este ano e finalizara xa agosto de 1879. Así pois, chegado o primeiro luns de setembro, como era costume, quedaron para facer a malla. Non vos era xente supersticiosa como os mariñeiros, mas, por se acaso, pensaron que o mellor era non repetir o intento de malla na leira de Noela a Zúzara. Non fora o demo que tivesen de novo mala sorte. Bo día, Moncho. Animado para facer a malla? Xa me tarda. Bo día, Eulalia. Animado? Si, Mas mira que néboa temos hoxe. Nada, home. A mesma destes días, logo desaparece e brilla un sol bárbaro. Pois sabes que? Tes razón. É que non me erguín moi optimista.
Bo día, parella. Digo parella porque vos vexo xuntos, non porque pense que... Non te preocupes, Pedro. Estábamos a falar do tempo hoxe porque xa sabes. Nin caso, xa sabes que este de Figueiredo ve a cunca sempre medio baleia. Bo día, que tal? Sabedes, hoxe levo unha empanada de zamburiñas. Rosalía, ti sempre tan considerada para o xantar da malla, que ben ule. Grazas, muller, non é nada. Levo un ano agardando. Velai ben catuxa. Bo día, xentiña. Como estades? Acabo de moer café para despois. Se queredes, imos indo que Noela dixo que xa ia ela pola súa conta. Xa coñecedes. A leira do xao vou, a leira do xao vas. Despois de traballar, un bo xantar terás. A leira do xao vou, a leira do xao vas. Como lesa comida, moi ben imos pasar. Queixo, viño e auga, chourizos e empanada, roscón con café mollar, auga e limonada. A leira do xao vou, a leira do xao vas. Despois de traballar, un bo xantar terás. A leira do xao vou, a leira do xao vas. Como lesa comida, moi ben imos pasar. Pero, muller, acaba un pouquiño que estar moi alterada. Que mal che fixen eu? Nin acouga nin alterada. Trátase do que non fixeches. Como sempre, andas na berza. Xiao, no país da berza. Logo das para facer un conto de fantasía, meu prove. Pero que dis? Se non che dixen nada nin fixen mal algún, por que te pasa así? Xiao, o Paspán leira berzas. Así te vou chamar a partir de agora. Pero que foi? Por que estades así? Tranquilidade, por favor. É que Xiao leva unha corona de berzas na cabeza, que non o deixa pensar. Tomou unha comigo. Védela, en canto chegou aquí, puxos así. Veña, Noela, acouja, que sexa o que fora non é para tanto, muller. Que non é para tanto? Teñolle dito ducías de veces que non saque os bois cando as vacas semana antes da malla, que dá mala sorte, e claro, así nos vai. Pero que mala sorte. Non pasou nada. Fixádevos, estamos todos ben. Rosalía ten razón, é verdade. Mira que es dramática e exagerada, Noela. É que non se pode facer un monte dun grande area. Sí, claro, son exagerada, non si? Noela exagerada, Noela dramática, Noela túzara. E vos estades máis cegos que unha toupiña. Mirade logo detrás vosa. Virxe Santísima do ceo. Do ceo, sí, do ceo. Porque isto vai poñerse feo nuns minutos. Dixo a Eulalia que me culpaba de ser pouco optimista coa neva matutina. Oes, comigo non apagues, que eu só te saudei de bo humor. Perdoade que moleste, pero ímonos poñer pingando se quedamos aquí. Non hai problema. Podemos agardar a que escampe no alpedre de Xiao. Non cabemos que teño os arados dos meus curmáns a reparar. Pois cada moucho o seu olivo, e voltamos cando pare a tormenta, axiña. As labregas e os labregos de Taboada voltaron novamente ás súas casas, como almas que levaba o diano. E menos mal, porque igual co ano anterior a meteoroloxía mudou, pero incluso para peor que na outra ocasión. Nubeiros negros como o carbón, fortes vendavais, raios que metían medo, lóstrigos abraiantes e tronos escalofriantes conformaron a nova suite do tempo na parroquia. Mentres agardaban nas súas casas, comezaron a pensar que, efectivamente, pode que Noela Túzara levase razón. Ao lonxe, o tronante escachaba coa risa, sen que ninguén puidese sospeitar nada. Que burriños sodes! Vou botar así todo o mes para que lle botedes a culpa a Xiao. A vedes comer empanada de zamburiñas en soños. Se eu non me a podo comer, encargareime de que non fagades xantar na malla para que vos tampouco aprovedes. Que ben o pazo, por favor. E para o ano que ven vai ser peor. Ides ver o que é unha tormenta de inferno. O tronante de Medela, o tronante de San Xoán, tempestades e tormentas, aves galla mandala, moito morre de envexa cando pule o xantar, cando a malla se achega, en Taboada choverá.
fora imposible realizar a malla outro ano máis, pois durante toda a tempada un tempo de choiva e tormenta máis forte co do ano anterior asolou a parroquia de Paderne. A veciñanza non o podía crer. Semellaba cousa do demo ou de bruxas. Mais a desconfianza foi calando e comezaron a pensar que isto era provocado por alguén da veciñanza consciente ou inconscientemente. O caso é que o ano de 1880 pasou ante o pobo de Taboada até situarse a finais de agosto. Así pois, chegado o primeiro luns de setembro, como adoitaban facer, quedaron para facer a malla. Para entón, un sentimento de superstición foise apoderando das labregas e dos labregos da zona. Así pois, decidiron non facer a malla nin na leira de Noela a Túzara, nin na de Xiao ou Paspán. Non for que deste xeito estivesen tentando a sorte, polo que se decidiu facela na leira de Catuxa a Nova, a quen todo o mundo consideraba a labrega máis sensata do grupo. Bo día, Eulalia. Hoxe por fin amenceu un soliño xeitoso. Os de Figueiredo que? Agora vedero todo de cor rosa. Vai falar a de probaos, que agora vai todo de corno. Ai, desculpa, pero é que teño un mal sangue nos últimos meses. Non te preocupes, que é o normal. Mas todo de mellorar, xa verás. Bo día teñades, perdade que moleste. Bo día serán para ti. Os de Lourera parece que non vedes os problemas. Pero se dixen bo día, por que te pos así comigo? Ai, muller, perdoa, que non quixen ser desagradable. É que o tema da malla tívome todo o ano de mal xenio. Eu estou vos un pouco farta deste asunto. Ata nos cambia o carácter. É certo. Cada vez que alguén falou comigo nos últimos meses, fixo como se enfadara comigo. Antes non éramos así. Agora que o dis, pode que sexa certo. Non reparara nisto. En calquera caso, imos onde a Nova, que logo se nos vai facer tarde. A leira da Nova vou, a leira da Nova vas, despois de traballar, un bo xantar terás. A leira da Nova vou, a leira da Nova vas, comoules a comida, moi ben moimos pasar. Queixo, viño e auga, chorizos, empanada, los con coca de mollar, auga e limonada. A leira da Nova vou, a leira da Nova vas, despois de traballar, un bo xantar terás. A leira da Nova vou, a leira da Nova vas, comoules a comida, moi ben moimos pasar. Que non atendes, que sempre a fastidias. Non hai maneira contigo, Claro, a señorita Noela sempre fai todo ben, pero eu, o señorito Xiao, sempre hai algo que fago mal, ou que non fago, ou... E podes saber que diaño fixen agora? Acoja, Noela, que o que fixo Xiao non ten que ver. Estás a mesturar as cousas. E aquí está claro que pasa outra cousa. Pois claro que non é normal, pero non hai que buscarlle os tres pés ao gato. Aquí o único que pasa é que todo o mundo sabe que non se deben sacar as vacas sen muxiu e deixar os bois fora toda a noite sen meter na corte. Que non, que tiñan calor e por iso os deixei quedar na leira. Vale, sobre o das vacas esquecera muxilas antes, pero xa as metín de camiño a quitarlles o leite. Ola, xetiña, pero que pasou aquí? Non riñades, que malo será que non se poida solucionar o problema. Iso, acoujade, por favor, que me está despoñendo nerviosa. Ala, outra vaca no millo. Pero como se vai solucionar isto? Non tedes ollos na cara. Noela, acouja, por favor. E tranquilo, Xiao, que ti, por moito tempo que andes na berza, non tes culpa.
O que pasa é que Noela pensa que Xiao ten culpa de non sei que por deixar os bois na leira e sacar as vacas en muxir. Noela, muller, que non é para tanto. Que non é para tanto, que non é para tanto. A vos ides ao oculista, mirade detrás vosa. Meu Deus do ceo, vaya nubarróns que veñen aí. Que, Moncho? Así que facía un soliño xeitoso. Perdón por dar os bons días. Para a próxima cala a boca e morro o conto. Vai ser mellor que agardemos na lareira da Nova. E normalmente cabería, pero teño uns parentes de Chantada que viñeron quedar uns días. Logo case nos é mellor marchar rápido para a casa e que voltemos hoxe cando pase a tormenta. Mira ti, é a primeira cousa sensata que dis hoxe. Vai vir unha tormenta do demo, pero xa vos digo que eu, cando comece, non vai parar, imos estar todo o mes así. Malo será, muller. A ver, é raro que tivéramos 2 anos consecutivos cun tempo tan desastroso en toda a malla. Dende logo, pero non vai ser sempre así, senón sería cosa do demo. As labregas e os labregos de Taboada voltaron, novamente ás súas casas e ás presas, pero o malo será de Catuxa quedou en esperanza truncada. Nesta ocasión, o tempo meteorolóxico foi incluso peor que o anterior, aunque isto semella imposible. Centos de nubeiros negros como a noite da fin dos tempos, ventos furacanados, raios que facían tremer a terra, lóstregos cegadores e tronos apocalípticos conformaron a selección dos días seguintes. Ao lonxe, esta vez contemplando todo dende o ceo, o tronante escachaba coa risa. Taboadiña, non ides ter un bo día. Paderne, paderniño, non pícase con ningún veciño. A malla desta parroquia nin faise pouco nin se fai moita. Que non podo coa risa. Que panoquiños e panoquillas que sodes, que non tedes idea de que está a acontecer. Se eu non probo o chourizo de Santar da Malla, ninguén o fará. Heime de encargar de que non teñaras nunca máis o tempo. O tronante de Medela, o tronante de San Xoán, tempestades e tormentas, a desgalla mandara, moito morre de envexa cando pule o xantar, cando a malla se achega, en Taboada choverá. O tronante de Medela, o tronante de San Xoán, tempestades e tormentas, a desgalla mandara, moito morre de envexa cando pule o xantar, cando a malla se achega, en Taboada choverá. Sería cousa do demo. As verbas de Catuxa Nova comezaron a cobrar máis forza conforme pasaban os días dese setembro. Sí, sen dúbida parecía cousa do demo. Desesperada a veciñanza, o terceiro domingo do mes decidiron ir até a capela de San Xoán para tratar o tema co crego, Juan Rapela. Este atendeu as súas inquedanzas e quedou en dicirlles algo logo de ter rezado ao patrón da capela, San Xoán Bautista. Juan Rapela é o crego na parroquia de Paderne, co tronante non dá feito, agochado como un bebé, agochado como un bebé, co tronante non dá feito. Juan Rapela é o crego na parroquia de Paderne, marcha tronante do demo, onde tentes agochado, que ni asoma al tempo, ao povo asoballado, ao povo asoballado, que ni asoma al tempo, marcha tronante do demo, onde tentes agochado. E logo, señor cura, vostede pensa como parte da veciñanza que o mesmo Lucifer está detrás da desgraza que temos en Taboada co mal tempo só na malla? Non che sei, só Deus o sabe.
Pero, sendo vostede un home de Deus, como é, debera de saber o que está a suceder na parroquia. Ou é que perdeu a capacidade de comunicarse co Santísimo? Vaites, Carmela, non é fácil. Non lle digo que lle saia a primeira. Agora ben, entendo que non vai quedar de brazos cruzados. Algo tentará facer, digo eu. Que o noso patrón nos protexa. Iso é, Martiño. Esa a chave. Rezarei a Xoán Bautista. Querido patrón, escóitame. Danos algo de luz. Noso patrón San Xoán, outra vez cheimos rezar, coa túa axuda a contar, precisamos que será a inquedanza no lugar, parece que viu quedar, que faríamos nos mal, queremos che preguntar. Noso patrón San Xoán, outra vez cheimos rezar, coa túa axuda a contar, precisamos que será a inquedanza no lugar, parece que viu quedar, que faríamos nos mal, queremos che preguntar. Prezado Juan Rapela, fiel servidor de Deus e da veciñanza, e aquí me tes para che respostar as túas preguntas. Que fixemos mal? É cousa de Deus. Fixonos Deus. Noso ben querido crego, nin tin nin ninguén desta parroquia ou da contorna fixo algo mal. Ao contrario, sodes xente de paz, humilde, honesta e entregada que traballa duro coa súa suor da súa fronte para alimentar as familias. Entón, que pasa? Cal é a solución? O noso Señor e eu sempre estivemos acompañándonos, incluso cando non o víades, mais agardei a ver que conclusión sacábades e como reaccionábades ante os actos malintencionados do maligno. Entón, é o demo. Por que o fai? O mal maniféstase de moitas formas. O que che podo dicir é que a malicia do inferno, no voso caso, é a través dun tronante. Un tronante? Claro. Por eso chove na malla. A envexa, meu querido Juan, a envexa de non poder soportar como desfrutades de deliciosa comida compartida no xantar da malla. Mais, a couca, que che hei dicir como podedes desfacervos dele. Carmela, toca as campás. Agora mesmo. Martiño, colle isto. Vou. Imos ao campo da festa. Imos, axiña. En menos de media hora estaba a veciñanza mailo crego, todos congregados no campo da festa baixo unha choiva inmisericordia. Martiño trouxera unha mesa por encargo de Juan Rapela e as labregas e os labregos levaban galletas, paus, gadañas, couciñas e outros utensilios de labranza. Desconcertados, enmollados a partes iguais, agardaban con impaciencia a que o sacerdote lles explicase o motivo da estrena reunión. Veciños, xa sei o que pasa. A culpa é o tronante. Preparados. Vos, diante da mesa. De camiño, Juan. Por suposto. Vos, á esquerda. Contra notes en el. Non hai xito de despegarme deste paspán. Erben tú, Zaraón.
Non hai xeito de que nada che pareza ben, ou? Vos, recláis. Imos, veña, Pepa. Xa case estou. De acordo. Xa está, estamos todos colocados. Non paredes de traballar. Juan Rapela colocouse debaixo da mesa a recitar en alto parte das sagradas escrituras cristiás, namentres o resto traballaba. De súpeto, un afiado coitelo caeu dos ceos xusto en medio da mesa onde estaba o prego. Meu Deus, imos morrer. Non pasa nada, seguide traballando. Virxe Santísima! Mira, Noela, agora chaven zocas do ceo. Xa estás como sempre. Como van? Miña nai querida, é verdade. Silencio, non paredes. Ao pouco de dicir isto, caeu unha figura, aparentemente humana do ceo, enriba dos mollos estendidos. Non o podían crer, era o propio Tronante. Fóronse achegando a él con cara de poucos amigos. Que foi o que pasou? Por que estou aquí? Ola, que tal? Que facedes aquí? Por que me mirades así? Non, por favor, deixadme en paz. A por él, desgraciado. Vas pagalas todas xuntas, por suposto. Caramba para Monche, como cambiaches, Ten razón, a por él. Arrédate, nube negra, desta terra que está a Terencemuela, encerrado en San Xoán de Medel. O Tronante recibiu tal malleira de paus que perdeu a vida. Co fragor dos golpes non repararan en que o mal tempo remitiu e un precioso día se instalara na parroquia. Posteriormente, levaron o cadáver deste escoler até o curuto do Monte Medela, onde recibiu sepultura á sombra da humilde ermida de San Xoán. E así foi, como dende aquel día a veciñanza de Taboada e da contorna non voltou ter nunca máis problemas durante a malla polo mal tempo, pois, no caso en que algunhas nubes ameazantes se situasen no ceo, algún ou algunha dos e das presentes formulaba o esconxuro que recitara o Tronante antes de morrer.